Histórica, naceu na antiga Grecia ao redor do ano 485 a.C., cando os tiranos Galón e Hierón expropiaron as terras dos labregos para entregarlas, regalarlas aos membros do seu exército personal. Foron, polo tanto, xente estafada, xente abafada polos tiranos, os que sufriron o poder e a opresión dos seus dirixentes. Coa chegada á democracia grega e co derrocamento dos tiranos, moitos destos labregos expropiados reivindicaron a devolución das súas terras a través de pleitos, e aí o emprego da retórica foi un elemento fundamental para precisamente sacar adiante as súas causas. Polo tanto, a retórica comenzou sendo unha arma fundamental da linguaxe xurídica e se estendeu despois a través das academias ao resto das disciplinas. O rétor era o mestre da retórica e, polo tanto, cultivaba fundamentalmente a dialéctica, a controversia, a capacidade de crítica, o debate, a discusión. Esas son as ferramentas da retórica e da oratoria. Todas esas son as ferramentas que caen polo chan a través da aprobación da LOMCE, onde se establece, se impulsa un aprendizaxe absolutamente uniformante, acrítico e, dende logo, empobrecedor do que é, dende logo, o que nos consideramos un aprendizaxe progresista cara a unha sociedade máis avanzada. Por iso non entendemos que se traiga aquí esta iniciativa. Nos parecen máis dos habituais xogos florais deste goberno. Máis aínda, cando recentemente presentou os novos currículos de educación secundaria e bacharelato, como aquí xa se dixo, que foron ademais rexeitados no pleno do Consello Escolar de Galicia, onde están representados non só os representantes do profesorado, senón tamén as AMPAs, a universidade, onde están representados, polo tanto, o conxunto da comunidade educativa. E foi rexeitado, entre outras cousas, porque os contidos destos currículums evidentemente representaban non un avance, sino todo un retroceso. Os currículums, recordemos, que conteñen objetivos, contidos, capacidades, criterios de avaliación, etc. Pero non contou esos currículos presentados cun apartado específico para mellorar e impulsar a retórica. Non entendemos entón por que agora aquí si se trae. Si contan estos currículums con competencias clave, e unha desas competencias clave é o afianzamento do espírito emprendedor. Aí sí que non hai problema. Si conxugamos estas dúas variables, fomento do espírito emprendedor e impulso da retórica, me dá a miña impresión de que este goberno quere converter o alumnado galego en vendedores de enciclopedias. Porque a realidade é que polo camiño que vamos, posuídos polo espírito da competitividade, non entendemos, dende logo, cara onde queremos camiñar. Quero recordar que as competencias empregadas no ámbito educativo foi impulsado por primeira vez pola Secretaría de Traballo do Goberno dos Estados Unidos no ano 1992, nun documento chamado O que o Traballo Quere das Escolas. A partir de aí, se empregou tamén polo Consello Europeo no ano 1997 e, por suposto, todos os gobernos liberais asumiron o novo tótem lingüístico da educación, que é a palabra competencias. E esa é a realidade na que estamos, porque o certo é que, dende sempre, polo menos na pedagogía contemporánea, sempre se traballaron os dous eidos da expresión e da comprensión, tanto expresión e comprensión oral como expresión e a comprensión escrita. Polo tanto, non entendemos que cale a nova novedade a hora de mellorar o traballo da oratoria. Nos parece esta iniciativa, dende logo, unha pérdida de tempo. Ademais, se engadimos un elemento que é común a todas as propostas deste tipo do goberno galego. Se presenta como unha declaración de intencións. Non se establecen mecanismos, non se concreta ningún tipo de metodoloxía para desenvolver esa declaración de intencións. E, polo tanto, falando de oratoria, falando de dialéctica, nos parece un mero exercicio de neolinguaxe. Porque vostedes, cando falan de cidadanía, en realidad se refiren, se dirixen exactamente aos consumidores. Cando falan de persoas, se refiren a elas como si foran vendedores de sí mesmas, que é o vocablo que empregan cando falan de emprendedores, que no fondo é autoemprego. E, finalmente, preparar o alumnado galego para autoexplotarse, que é o fin
con que vostedes conciben o sistema educativo. Nós non imos apoiar esta iniciativa por valeira de contido e, dende logo, porque non nos parece que aporte nada ao noso sistema educativo. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Vázquez.